queremos falar de política a nivel municipal, pero tamén de política autonómica. Xoán Gato é alcalde de Narón, pero tamén é, dende hai escasamente uns días, candidato de xeito oficial á presidencia da Xunta de Galicia por parte de Terra Galega. E hoxe acompáñanos en Localia. Xoán Gato, boas tardes. Hola, boas tardes. Dicía eu, alcalde, pero agora tamén candidato á presidencia da Xunta. Con que folgos asume ese novo reto? Bueno, con ilusión, nos intentamos levar por Galicia adiante, empezando por esta comarca, que hai outra forma de facer política, que hai outra forma de gastar os cartos públicos, os cartos de todos os galegos e galegas, que hai outra forma de repartir ese diñeiro, de que Galicia ten outro futuro, máis ou menos o facemos poñendo en comparación unha comarca deprimida, unha comarca hundida, unha cabeceira da comarca como el Ferrol que non tira, ao contrario, que afoga, como supimos, máis ou menos, un concello de 60 km cuadrados, non guiarnos por as líneas que nos marcaban o PP, PSOE e mesmo o Bloque, en Ferrol tuveron esos alcaldes, non? Salirnos desas líneas, empezar a dicir que tiñamos que ter unhos recursos propios de existencia como concello, apostar por a reindustrialización, apostar por un urbanismo que fora capaz de ir desenvolvendo a cidade e catando, polo tanto, tamén inversión para facer viviendas residenciales, apostando, pola cultura, polas infraestructuras, daros conta que Narón será unha casualidade, pero é o concello mellor comunicado desta área no que estradas, é dicir, nosos polígonos, o polígono Barrio do Pozo, logramos que a autovía que vai a Pontes, Villalba e Rábade o pase polo medio, logramos os ramales unir o polígono de Río do Pozo coa autopista A9, logramos unir tamén a Gándara, unha salida directa a autopista 9 polo ramal da Gándara, é dicir, unha labor que se a Xunta non facía viviendas sociales, pois nos fixemos 90 viviendas de alquiler para xóvenes, ora estamos facendo outras 140 viviendas máis, que espero inaugurarse a finales deste ano, xa do 2009. É dicir, unha forma distinta. Narón acaban de publicar outro día o índice de crecimento, volvimos a crecer 700 habitantes, excepto Ares, que tamén crece un pouco, o resto da comarca sigue hundíndose, pero sobre todo sigue hundíndose a cabeceira. É dicir que en Galicia hai outra esperanza da que nos queren pensar. E isto, tomado en líneas generales para toda Galicia, eu creo que o fracaso do bipartito actual e do que víamos xa do PP, dice o refrán, alguén vendrá que mellor me fará, non? E se analizamos a política galega en calquera eido, cultural, económico, etc., Galicia ocupa os últimos lugares dentro do Estado español e queremos que non hai dereito. Entón, o mismo que se fai desde un concello, eu sempre digo que calquer comarca, calquer área da nosa terra, perdona, ten as súas fortalezas que hai que saber potenciar e as súas debilidades que hai que saber solucionar. E con esa idea, pois vamos a presentarnos como unha nova vía para normalizar o panorama político de Galicia. É dicir, Galicia é unha nacionalidade histórica, reconocida na Constitución española, País Vasco, Cataluña e nós, despois había moitas autonomías por aí do artículo 136, xa non son nacionalidades, e mesmo as outras que temos, todos os españoles temos os mesmos dereitos, nós reconocemos que vivimos en unha casa común que é o Estado español, non falamos de independentismo ni de cousas raras, pero que estamos cansados de ser, con todo respeto e sin falta ninguna contra a palabra que en femenino, non queremos ser a porteira da vivienda. A ver, Galicia, danos cartos. A ver, Galicia, danos energía. A ver, Galicia, danos homes para traballar. A ver, Galicia, mándanos leite. A ver, Galicia, mándanos madeira. A ver, Galicia, mándanos peixe. Pero para que non... Isto parece que somos os tontos da casa, non? E isto hai que rachar. Esta nova vía ven a normalizar que a hora das eleccións pois exista un partido de centro-dereita, como é o Partido Popular, que hai que respetar, democrático, pero con o objetivo principal, pois como sempre, será o Estado español, xa o demostrou. Se en Madrid goberna o PP, pois, e aquí tamén, pois todo está ben. O PSOE, que é un partido estatal,
socialdemócrata, ou como se lle quera chamar, que tamén, se ora goberna o PSOE en Madrid e aquí, pois todo está ben, non hai ninguna, o AVE tanto dá que tarde 15 anos máis e tal, todo está ben, se non hai tren a Caneliñas, que importa, todo está ben, e pois está o BNG. Hombre, que o BNG creemos que non debe de levar a representación mayoritaria de os que temos un sentimento de que vivimos en un país distinto e de que temos dereito a outras cosas. O BNG esconde a súa sigla, hoxe ou anteonte, non sei que día foi, viña no periódico, creo que foi o último día de ano, que o UPG, un partido marxista-leninista, que quere a ditadura do proletariado, iso se lle nota moito, moitas veces cando lle sale o xenio ao bloque, aquí mando eu, e nada máis, non? Pois é o mayoritario nas listas que ora presenta, é un partido que parece que esconde, nunca dice somos marxistas-leninistas, o esconde, pero non ten dereito, digo eu, a levar todo o voto do galeguismo e do sector que de alguna forma queremos que hai que apoiar ao empresario, a iniciativa privada, que temos que apoiar a xente que teña iniciativa para transformar os seus recursos propios. Entón, aparece un partido de centro, liberal no sentido que che dicía de que entendemos que só se pode crear emprego dándolle sobre todo ao pequeno e mediano empresario as facilidades posibles, desde regalar o chan hasta reformas fiscales, etc., porque senón isto vai a tocar fondo, e que tamén entendemos, estamos pensando en Narón, que eses recursos que dan as industrias, o desarrollo, ten que servir para a cultura, para os servicios sociales, para a igualdade da muller e máis do home, para atender o sector da enfermedade, que está aí, que cando vamos a residencias, as listas de espera, e esa nova vía se chama Terra Galega. É unha cousa similar, non pode ser exactamente igual ao que sea CIU ou PNV no País Vasco, polo tanto Galicia, unha comunidade histórica, pode normalizarse. Entón, quen quera votar que está contento porque nosotros nos gobernen os partidos centrales, pois vai o PP o PSOE. Que vai que nos gobernen pois alguén que é marxista, leninista, ainda que ora se poña de cordeiro, verdad? Pois ten os votos do BNG. E quen quere que o goberne un partido máis centrado, de xente, digamos, non tan escorada a temas límites, sino que sepa discutir, que sepa razonar, que é o que se chama no centro de política, que é a experiencia que temos nós de Narón, pois esta Terra Galega. E con esa ilusión nos presentamos o día primeiro, sabemos que é difícil, que non temos moitos medios económicos, porque todavía non apostan por nós os grandes empresarios, pero bueno, vamos a ir recorrendo barrio a barrio, pobo a pobo, vamos explicando este mensaxe, creo que está calando na xente, e a mellor, quen sabe, a mellor é unha sorpresa o día 1 de marzo, e se hai, seguramente, por primeira vez na historia de Galicia, e nós tuveramos a chave para abrir un goberno ou outro, en Galicia daría un cambio, eu podo dicir que se tardarían meses, fíjate o que che digo, en facer un novo presuposto, porque había que poñer un ventilador e que hai moito que limpiar en esos presupostos da Xunta. Pero será complicado obter escano? Sí, é un récord difícil. A ver, sabes que subiron fai 8 anos do 3% ao 5%, non lle interesa nin ao PP, nin ao PSOE, nin ao Bloque ora que aparezcan, entre comillas, partidos que les chaman minoritarios, así con un pouco de desprecio. Entonces, o que antes eran 18.000 votos para quitar diputado, por exemplo, na provincia da Coruña, pois son ora o 3% de 600.000, o 5%, 30.000, 31.000 votos. Aquí tuvemos 19.000 entre todos os concellos da provincia, por lo tanto, hai que hacer un esforzo. En Lugo tampouco o temos difícil, aunque tamén tuvemos 8.000 e pico de votos, e son 12.000 para quitar diputado. En Orense o temos máis difícil, e en Pontevedra tamén hai que reconocelo. Pero, bueno, vamos a incidir, e ademais vamos a levar un mensaje claro. Usted que prefiere? Que seu voto sirva para que o volvan a engañar, e se queres falamos desta comarca que... A ver, esta comarca é o exemplo claro do engaño, do fracaso, digamos, de apatía que se está quedando no cidadano con respecto ás promesas que se fan electoralmente. Que prefiere, darlle o voto a estes para que nos dean bofetadas ou deixar no voto na casa, porque ainda que non, eu creo que podemos intentarlo, quitar.